A cidade, asentamento dos pasos arredor da mente, instante de dispersión encistada, múltiplo eu, vento do orgullo ateigado de olvido, torceduras do espazo, superficie aliviñada, límite exterior das obsesións, axirrido arreitado, fertilidade estiñada, ollos en sucesión, portas que se pechan, escadas enguedelladas, fuxida final. Achegamento dos abismos, mar detido contra os cons do corazón. Eu en nós, sen nós, eu. O tempo, este absurdo e imposível movimento, impotente, a tropezar rítmicamente, un corazón contra o desexo. Esencia ambigua expande o ar, detrás dos ollos, das palabras, das conciencias, que confunda a melodía da nostalgia, coa agonía acompasada do viver. E ficaremos sós, mar e silencio, cando a noite me veña desvendar, con amor prometido e demorado, estes ollos que ollaron tanto nada, as follas que caíron ao meu pé serán pisadas. E a ausencia cumprirá o seu oráculo, cando a noite sexa o fundo, cando mesmo mar a noite e o silencio diga a última palabra. Delicioso é perder tempo. Perder o río que se perde en realizarse e escorrer, como escorre a escuma branca entre os límites difusos dos meus dedos. Laborar no instante nítido da forma, todo o eco máis profundo e máis humano, conxelado como a presa nas estatuas, extasiadas co seu propio esquecemento. Delicioso é perder, perder perdendo, despoxarse do real que non comprende a súa verdade, vitalmente irreal deshabitarse. Desecado o humor do cotidiano, torrencialmente perdido na ledicia, volcar a escueta síntese da hora co prazer de descostarse no infinito. Mulier mensura, porque o artista que trazou tan habilmente e con tanta verdade as faccións desta muller non lle deu tamén a palabra. Se o fixese, agora teríamos a Agatarquis de corpo inteiro. Erina, século VI a.C. Igual que un tigre, fundida coa selva audaz antropomórfica edificada, codificada constrida, construída, onde o cazador o vea cazado, tenta apresarme, pendura os trofeus sobre a nudez da distancia, por cima da fraxilidade da vida, sobre a perplexidade dun mundo pasivo de ensoñación. Inerte de xerminación inviolável, ser consideración pospoño o deber que me guía ao longo das rúas, como un meridiano anoado á cintura, e salto. Salto a reventar da rúa mesma, dun lado ou outro, coa corda da barca da raíña dos mares, impulso bambán que se saía das horas. Estaba o medo, é verdade, agardando nas portas sesgadas, linguas narrando aos meus pasos contos de caramelo con serpes de pelo longo, con poutas de carmín ensangrentadas de parto. Era unha tentación coa que o medo enchía o útero, pero a idade me aperta como unha Marte que non quere. Onde nós nunca pasan os trens, só chegan ou parten. Por iso tamén somos nós, a nosa última estación, o noso amor definitivo. Así podemos marchar no único sentido posible, o esperar o avaro dos viaxeiros, para sentirnos expandidos nas miradas extrañas que chegan arrasando as bambolinas do mundo. Onde nós non hai nunca outro destino que ser un anónimo fin ou un gloroso comezo. Máis alá somente o mar, a incertidume da luz, o extremo, o abismo, o espello detido de nós. De Música Reservada, 1987. Tinta do mar, escrevo, cando toca as escumas da letra e o seu son obstinado de baixo contra a roca da man a producilo en percusión. Rítmico, o pensamento, o son máis leve, caigo teando o tempo reincidente ao muiño teimoso que recebe a auga azul negra da memoria quente. Así, tinta do mar, e logo nube a pairar sobre os ciclos deste mundo. Estrépito é o eco cando sube da escura palabra en que me fundo. E o mar, interminável danza, borra o nome escrito sen que o ritmo morra. Que sería de non ser? Que de tantas outras imposíveis realidades? Que sería,
inevitável teimosía de non ser que outra cousa do que son. Diremos. Ben, escoita atentamente o bulicio que chega a nós desde o outro lado das cortinas. Un tumulto con fulgores de prodixio, e tamén de espanto, un murmullo de mundo, de vento, e sobre todo, voces. Son os viaxeiros. Tan tristes van polos camiños ou son a pousada se lamentan? As aves non fai máis que torpedear futuros. Despois, teñen que refacelo todo. Os viaxeiros comprenden que o vieiro era só unha figura de pó no ar. Sen embargo, ás veces cantan. Teño visto como deixan pegadas de pasos firmes, mensaxes para siluetas de seres queridos que virán detrás preguntando. Pasa un rei coroado, sen saber que vai ao desterro. Aclámano e cántanlle cancións ao seu paso. Pero cando desce, é só un camiñante cansado que nos pede de comer e beber. Aquí lavan os pés para seguir andando. Aquí. E quererían non telos xudado, xa que ninguén pode atesourar a distancia. Saber que non volverán fai algúns demorarse e desprenderse. Para coñecer ben o que abandonan. E nós vivemos do que deixan, do que teñen de deixar para seguir andando. Vivemos dun eco ao canto do camiño. Derrota ao interior do ollo. 1995. Tenet. Para sempre, romper as paredes, lamentábeis, e sosterse sobre as ondas. Percorrer o inferno. Elévalo ao paraíso a través das espirais sobrecollidas. Manter a órbita engastada no ollo do universo. Deslumbrados, a palpar nas nosas carnes o froito do que somos, e facelo que se faga moito máis. O sexo aberto a mil visións, a chaga desangrando o ter vivido. O solitario morde a brisa de tarde, como se fose o último anaco de pan. Cada centímetro de distancia é insalvábel, por iso afirma non poder regresar. Fende polo frío, de espaldas a voz, que o reclaman nos lindes da inmensa herdade. Desde o silencio odia o silencio, que os bons días ocultan amabelmente. O solitario sempre ten fame, e sede porque vive da brisa como un río que se perde. E ficaremos sós mar e silencio. Cando a noite me veño a desvendar con amor prometido e demorado estes ollos que ollaron tanto nada, as follas que caíron ao meu pé serán pisadas. E a ausencia cumprirá o seu oráculo cando a noite sexa ao fundo, cando mesmo mar a noite e o silencio diga a última palabra. Ritos de resistencia. Isto é poesía, un ruído provocado. Non ornamento sonoro, arabesco para as pontas dos dedos. Innecesarios encaixes para a alma dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame. Isto é a fame. Adormece ou reclama. Fronte a ruína, o rito da palabra tensa a papel do mundo. Un labor, un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. Como se pode ver sempre, é desandado o camiño. En verdade nos pés, o áspero tacto das palabras que me fai seguir. Onde comeza o problema para observar o poema, no difícil ascenso. Fago unha parada na illa de estaño para poñer os pés sen lugar, camiñando cara ao alto. Que exacta aquela voz cristaleando o edificio inteiro da miña soedade. Pensar é escuro, como un muro de sombra inmerecida, do outro lado do sol, sempre ao outro lado, lonxe, infinitamente lonxe, desta xanela a que rebota estremecida a confusión que por min padece o ar, e as ausencias que proxecto como sombras, de algún min que eu non dicido. Pensar, pensar como un leixón, de criaturas espantosas que arrebatan as explicacións máis simples da loucura. E é así, porque a razón é tráxica, como tráxico calquera fin do último, calquera destino ao que se aboca a vida. O amor que a palabra redondea, forza é da paisaje inacabada, como o sangue perenne dunha fonte, que se expresa náquilo do que vive. Pero o ar que fan ao cair as palabras leva un eco que se che mete dentro, lastro do lastro. O meu peso nas túas mans, as invisíveis intencións do meu sangue mollante, arrastante, nun movemento leve. Nada ficará xa nunca intacto,
Tócote con cada cravo, letra con que cravo la letra. Os teus ollos, os meus beizos, para sempre. No poema en que ti e eu, e máis eu, acabaremos. Luisa Villalta Gómez naceu o 15 de xullo de 1957. Estudou en Santiago de Compostela e ali licenciouse en Filoloxía Hispánica e Filoloxía Galego-Portuguesa. Deu clases na secundaria de Lingua e Literatura Galega. Eu querería contar cousas que os meus ollos ven, os meus sentidos senten e a miña memoria lembra. E querería contalo con toda a intención, non aos que estando comigo nada lles importa. A morte de Luisa Villalta chegou dun modo inesperado, causa dunha meninxite, o 6 de marzo de 2004. Hai moitas iniciativas que lembran o seu nome, como certames literarios, premios. Este ano, 2024, dedícase a Luisa Villalta o Día das Letras Galegas. Veña, para que pensas que serve a poesía? Ou a ti, para que che serve a poesía? Pois, algunas poesías sirven para transmitir lendas ou contos. Eu creo que a poesía sirve para expresar e transmitir pois os teus sentimientos. Luisa non escribiu só poesía, xa o sabedes. Quen sabería dicirme que máis xéneros escribiu Luisa Villalta? Ensaio, perfecto. Ocorrevos, si teatro que xa o dixemos, ocorresevos algunha cousa máis? Sobre o teatro de títeres, a vista do público que pasa ou fica na sombra dos soporteis e nas cafeterías. Unha clase de fame que non damos superado desde a posguerra, a fame da cultura. Entre o automatismo que empelea Millán Estrae a levar a súa única man a pistola ante a súa mención da palabra. A fogada das cidades simultáneas. A tremulante nas incógnitas da auga. Entretida entre os paletroques dos barcos, que chocallan sen nada novo que dicirse. Sí, sí, é bastante crítico. E vos que pensades? Parece unha persona moi interesante e tamén nos seus poemas quere transmitir algo que está sucedendo ou algo que está sentindo, e aunque o seu vocabulario sexa un pouco complicado, pois encántame. Os ollos da xente casiña virá, repartir o instinto da supervivencia en ascensores metálicos. A cidade abre as costuras do monte, disposta a parir, de pé, como as matronas antigas, aínda que teña que retorcerse de sombra, aínda que os vellos non podan acudir, para recoñecela no baile, na nova fantasía, no impulso axitado dun novo coraz. O corpo da cidade quería a súa parte da unidade, a parte de abaixo a que la texa inerte da lenda de casiterita. Era núbil cando se despachou o vento, que trouxo seme de home de negocios, el que mansaíra da tribo campesiña. Fronte á rutina, o rito da palabra tense a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese, porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. Al principio, ninguén sabíamos quen era, pero a nosa profesora de galego nos ensinou moito. Que vos chamou a atención, por exemplo, dos textos, ou das palabras que hai, ou das cousas das que fala? A mí pareceume que para ser poesía e daquela época que era bastante directa. E sorprendeume porque tamén ela para aquela época era feminista e o seu poema transmite iso, esos pensamentos dela. Hoxe estou aquí para falaros dun conto escrito por Luisa Villalta trouxo a nosa cultura. O xoven do cálamo, que é do libro Silencio ensaiamos. Pois a min, por exemplo, esta actividade pois valeume para coñecer a máis escritoras galegas, porque ao final sempre coñecemos a Rosalía de Castro, a Emilia Pardo Bazán, hai moitas máis, tamén vale a pena coñecerlas. Compartir as cordas de tender a roupa, vibrantes de emoción e a necesidade por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado. Pola dor que a esfrega, que deteriora, volve inúteis, entón hai que poñelas a secar, o ar das bocas abertas, das xanelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz. Esa grande indiferencia que produce estar ao alcance porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis, a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversível destes nosos corpos, que son o único que somos.